Estás cansado de que o teu veciño che mova Marco? Pois ven a Miragalla Xestión, a xestoría que te vai asesorar para que todo comece a cambiar. Aquí axudamosche cos papéis, cos impostos, herdanzas, contratos e moito máis. Explicámosche todo sen líos nin tecnicismos para que entendelo sexa tan fácil como decir que sí. Se tes dúbidas, queres reclamar ou se simplemente queres facer as cousas ben, confía en Miragalla Xestión, aquí tratámoste como se foras da casa. Se precisas máis información ou queres arranxar algo, podes chamar ao 982 372 006, enviar un correo ao pilarmiragalla@gestores.net ou visitarnos nos meses de setembro a xuño, mañás de luns a venres, dende as 8:30 da mañá ás 2:30 do mediodía, tardes de luns e mércores dende as 4 da tarde ás 7 da tarde, e en xullo e agosto todas as mañás de luns a venres dende as 8 ata as 3 da tarde. E lembra, se queres que che saia a devolver a declaración, ven a Miragalla Xestión.